As Rías Baixas volven tinguirse de violeta neste 25 de novembro. Todos os concellos da nosa contorna acolleron hoxe actos polo Día Mundial para a Erradicación da Violencia sobre a Muller. Tamén o Pazo Provincial da Deputación de Pontevedra fixo unindo as voces de persoas recoñecidas en diferentes eidos. Que tras o temporal apenas deixa danos na nosa contorna. A pesar dos fortes ventos e a chuvia das últimas horas, nas nosas comarcas non se rexistrou ningunha incidencia significativa. Houbo moitas, pero todas elas de escasa consideración. A máis salientable rexistrouse en Noia, onde o vento desprendeu parte dun lateral da depuradora de barro. Hoxe publicase no portal de contratos de Galicia a licitación da redacción do proxecto e de execución de obra do novo centro de saúde de Noia por un importe de 398.000 euros. As empresas interesadas teñen de prazo ata o 27 de decembro para presentar as súas ofertas. En total, a Xunta vai investir no novo ambulatorio noiés preto de 10 millóns de euros. A cooperativa Ría de Arousa procedeu esta mañá a sementar 740.000 unidades da ameixa xapónica en 3 zonas distintas das súas autorizacións. Esta actuación foi posible grazas a unha subvención da Xunta da que resultou beneficiaria a cooperativa boirense con preto de 12.000 euros. A eses traballos de sementeira asistía esta mañá a delegada territorial da Xunta na Coruña e o alcalde de Boiro. Dende a súa posta en marcha e apenas 2 semanas, o novo polo de emprendemento de Vilanova xa está acompañando a 40 proxectos. Trátase dun servizo que presta de xeito gratuito apoio e asesoramento a calquera persoa que desexe emprender un negocio ou consolidar o que xa ten en funcionamento. Co de Vilanova, a rede conta xa en toda Galicia con 15 oficinas deste tipo. E a Mancomunidade do Salnés despediu hoxe unha nova edición do seu obradoiro de hostalería. Esta mañá tivo lugar en Sanxenxo o acto de clausura da 15ª promoción xa desta acción. Unha vintena de novos profesionais do sector da hostelería xa están listos para entrar no mercado laboral, formándose durante un ano accedendo a un completo itinerario formativo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Arrancamos as novas falando deste 25N, facémolo en Pontevedra. O Pazo Provincial acolle hoxe o acto central para conmemorar este Día Mundial para a Erradicación da Violencia sobre a Muller. A Deputación de Pontevedra fixo unindo as voces de persoas recoñecidas en diferentes eidos. Unha fórmula, dixeron, para romper o silencio e avanzar cara á eliminación desta lacra. Rompe o silencio, escoita o cambio foi o lema co que a Deputación de Pontevedra bautizou o acto para conmemorar o 25N, Día Mundial para a Erradicación da Violencia sobre a Muller. Hoxe non é un día para celebrar. Mentras haxan días que motiven o Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra a Muller, mentras haxa días nos que unha muller se lle negue o lugar que debe ocupar, se discrimine ou soa vítima de violencia, ou haxa un só día no que teñamos que sair a esas escaleiras a agardar un minuto de silencio, como fixemos recentemente. Este ano a lectura do manifesto correu a cargo de Belén Rubido, xuíza decana da Audiencia Provincial de Pontevedra, un discurso no que apelou ao cambio e a transformación da sociedade. Debemos saír desa crisálida de conformismo e transmutarnos nunha forma nova que mova a nosa sociedade cara a un futuro de igualdade hasta que ninguén a recoñeza tal e como era. Para gritarmos xuntos e xuntas, para que chegue o día en que non sexa necesario volver a reunirnos un 25 de novembro. No marco do acto, polo vestíbulo do Pazo Provincial pasaron numerosas caras coñecidas de diferentes eidos, ademais do presidente Luís López, Raúl Santamaría, Pepe Solla, Natalia Cabeleira ou Natalia Maquieira, puxeron voz a un poema de Carmen Quinteiro. Erróneo en coordenadas, dirección a seguir ou mirada. E agora a vida sábeme a horizonte e a liberdade.
xa haberá tempo de bálsamos. A intérprete Sofía Espiñeira foi a encargada de poñer a banda sonora a este acto conmemorativo. Bueno, tamén, por suposto, na comarca do Salnés, tamén nas do Barbanza e de Muros e Noia sucederonse os distintos actos institucionais para conmemorar este Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Un dos máis significativos tiña lugar en Ribeira, na Carpa do Mercado, no que, ademais das autoridades locais, tomaron parte os centros educativos de secundaria e outras entidades como Ámbar, a Creba ou a Gadea. A inestabilidade do tempo obrigou a mudar de escenario e os actos previstos que ian celebrarse inicialmente na Praza de España foron finalmente para a Carpa do Mercado. Ali desenvolveuse un emotivo acto coa participación dos centros educativos de secundaria do municipio e tamén outras entidades, como é o caso de Ámbar, a Creba ou a Gadea. O acto consistiu nun homenaxe ás mulleres e nenos asasinados dende o 25 de novembro de 2023 ata a actualidade. Un a un dábase lectura ao seu nome e a continuación colgábase nunha oliveira, que sería posteriormente plantada nun espazo público do concello, co fin de seguir honrando a memoria das vítimas. En Lousame, a chuvia fixo tamén que o acto previsto para o exterior da praza do concello se tivera que trasladar ao salón de plenos. Alí a concelleira de Igualdade, Silvia Grafojo, foi a encargada de dar lectura ao manifesto institucional, no que apelou ao compromiso que dende o Concello se fai coa igualdade e contra a violencia de xénero. A violencia exercida contra a muller non é un problema alleo ás nosas vidas. É unha demostración indigna e impropia do ser humano que se reproduce a escala mundial, sen diferenzas entre continentes ou latitudes. A continuación, os alumnos de primeiro e segundo da ESO do Cernadas de Castro deron lectura ás frases propostas dentro da campaña de sensibilización Quérenme Ben, organizada polo Concello, que forma parte do concurso co mesmo nome que se promove nas redes sociais. As frases en forma de pétalo acabaron conformando 3 margaridas, con mensaxes polo bo trato ou en contra da violencia machista. E coincidindo coa celebración deste 25N, o Concello de Porto do Son presentou o seu cuarto plan de igualdade. O documento contempla unha serie de accións e medidas que estarán vixentes ata 2028. Someterase á aprobación do Pleno este xoves. O Concello de Porto do Son é pioneiro na implantación de plans de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Hoxe, coincidindo coa celebración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia de Xénero, presentaron o cuarto plan que terá unha vixencia de 4 anos. Dende o noso Concello seguimos nesta loita e adoptamos unha serie de medidas, de actividades que seguidamente van a explicar as nosas compañeiras. O obxectivo deste documento é promover unha serie de medidas e accións dende o ámbito municipal para garantir a igualdade de xénero en todos os eidos. As áreas que agora se van a ter en conta neste novo plan son as de coeducación e formación con perspectiva de xénero, a de promoción económica e emprego, a de conciliación con responsabilidade e comunidade, saúde, benestar integral e calidade de vida, e sensibilización e erradicación da violencia de xénero. Ademais do plan de igualdade, o Concello está a desenvolver ao longo de todo este mes un amplo programa de actividades formativas e de sensibilización para conmemorar o 25N. Unha data que nos lembra a urxente necesidade de erradicar todas as formas de violencia de xénero da nosa sociedade. Non podemos permanecer indiferentes a esta realidade. Todo acto de violencia é un atentado contra a dignidade e a liberdade das mulleres. E como sociedade temos a responsabilidade de actuar. Tivemos unha acción formativa para familias que tamén é moi importante na educación das crianzas, que foi un obradoiro de educación sexual nas familias. E logo, pois, temos pendente para persoas maiores un obradoiro de prevención de malos tratos na violencia de xénero contra mulleres maiores. O Concello traballa ademais durante todo o ano na prevención e detección dos casos de violencia a través da Mesa Interinstitucional de Coordinación Local. A recente realización da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, que realizamos en 2 sesións, os pasados 23 e 30 de outubro, en a que nos reunimos representantes das distintas institucións implicadas na loita contra a violencia de xénero, responsables dos centros educativos e dos centros de saúde, das forzas e corpos de seguridade do Estado, dos equipos de Bioxen, dos CINS próximos, Noia e Ribeira,
e os servicios sociais do Concello de Porto do Son, as nosas traballadoras sociales, psicóloga e educadora social. Neles establecemos a ruta a seguir nas actuacións directas e as estrategias necesarias para a prevención e detención de casos, que é un campo importante, sobre todo, no que a xente xoven e a xente maior se refire. O temporal, con fortes rachas de vento e tamén chuvia, provocou un regueiro de incidencias na nosa contorna, aínda que todas elas de escasa consideración. Os equipos de emerxencia traballaron arreo estes días para dar resposta aos avisos, na súa maioría provocados por caída de árbores e cableado, así como tamén a rotura de algún que outro elemento do mobiliario urbano. Un dos sucesos máis destacados atopámolo en Noia, foi na noite do sábado ou domingo. O forte vento provocou que se desprendese parte dun lateral da depuradora de barro, aínda que por fortuna non causou danos persoais, xa que foi de madrugada. Persoal do grupo de emerxencia supramunicipal encargouse de asegurar e valar a zona para evitar novas incidencias. Mais asuntos, a Mancomunidade do Salnés anuncia un proxecto para a creación dunha residencia de maiores na comarca. O presidente David Castro entende que o organismo comarcal debe ofrecer solucións ante o peche do asilo de Cambados, un proxecto que avanza e completamente firme e que vai presentar aos 9 concellos da comarca nunha vindeira reunión. Pola súa banda, o alcalde de Cambados xa amosou o seu escepticismo ante este anuncio. Segundo o rexedor, esta decisión foi tomada sen contar coa maioría dos alcaldes dos concellos da Mancomunidade, dos cales 5 están gobernados polo Partido Socialista. Criticou a falta de información sobre un proxecto que considera fundamental. Unha das principais dúbidas é saber, di o alcalde, que modelo vai propoñer a Mancomunidade. Cree que a solución dunha residencia privada non daría resposta a este problema. E de ser pública, avanza Samuel Lago, si contaría co apoio do Concello de Cambados porque entendería ese proxecto como unha rectificación do PP ante a xestión do peche do asilo Cambades. E tal e como anunciara xa hai un par de semanas o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, tras a comparecencia posterior ao Consello celebrada en Noia, hoxe publicase no portal de contratos de Galicia a licitación da redacción do proxecto e de execución de obra do novo centro de saúde da localidade por un importe de 398.000 euros. As empresas interesadas teñen de prazo ata o 27 de decembro para presentar as súas ofertas. A Xunta investirá no novo ambulatorio noiés preto dos 10 millóns de euros, incluindo unha área asistencial dotada con 21 consultas de medicina, enfermaría, farmacia, odontoloxía e higienista, ademais de 3 consultas da área de pediatría. O futuro centro de saúde disporá tamén de novas unidades como unha área de fisioterapia e rehabilitación e unha área de saúde mental, entre outras. Falando de sanidade, a illa manterá o mesmo número de médicos que ten na actualidade. O traslado dunha das doutoras para a MEIS espertou as alarmas no municipio insular, pero Sergas confirma que está previsto que se incorpore ao cadro de persoal da illa un novo doutor, mantendo polo tanto os 3 médicos que prestan o servizo neste centro de saúde. A marcha da doutora a MEIS entra no concurso de traslados do Sergas. A previsión é que a situación quede normalizada esta mesma semana. A Mancomunidade do Salnés despediu hoxe unha nova edición do seu obradoiro de hostalería. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A delegada da Xunta na Coruña participou esta mañá nas tarefas de sementeira de cría de ameixa que desenvolveu a cooperativa Ría de Arousa de Abanqueiro. Estas tarefas foron posibles grazas a unha subvención da Xunta de 11.000 euros para a adquisición da semente. A cooperativa Ría de Arousa procedía esta mañá a sementar 740.000 unidades de ameixa xapónica en 3 zonas distintas ás súas autorizacións. Son 740.000 unidades, sobre 1.300 kilos de ameixa xapónica de entre 18 e 22 milímetros. Vamos a sementar en 3 zonas diferentes da nosa concesión. Vai haber
señor Belén do Campo con nos a acompañarnos para ver como facemos todo e que salga todo. O importante é que todo vaya arriba. A delegada da Xunta na Coruña desprazouse ata as instalacións da cooperativa situada na parroquia boirense de Banqueiro para supervisar os traballos que permitirán contar con ameixa de talla comercial nun prazo de algo máis un ano. Esta actuación foi posible grazas a unha subvención de concorrencia competitiva da Xunta, da que resultou beneficiaria a cooperativa boirense con preto de 12.000 euros. Pois son unhas axudas adicionais, ou venimos aquí a ver como van a sementar esta ría do norte da ría da Arosa desta ameixa xaponesa, unha ameixa que, como podedes ver nas imaxes, son ameixas de calidade e ameixas que teñen todo o máximo cuidado. Esta sociedade cooperativa da ría da Arosa recibiu unha axuda por parte da Xunta de Galicia de preto 11.800 euros, unha solicitude de concurrencia competitiva que foi aberta para sociedades e tamén para cooperativas, e neste caso, co xeito de axudar a rexenerar esta ría desta ameixa despois do acontecido no outono do ano 2023, cando hubo as riadas e hubo mortandade desta especie. Belén do Campo subliñou que esta actuación enmárcase no Plan Integral de Apoio ao Sector Marisqueiro, o que a Xunta destina tan son este ano máis de 50 millóns de euros. O PP de Ribeira demanda a recuperación dos bonos Ama Ribeira para incentivar as compras no comercio local. Así o propoñerán os populares nunha iniciativa plenaria coa fin de que se manteñan estas axudas implantadas no ano 2021 que se traduciron nunha medida moi beneficiosa para o tecido comercial do municipio. Trátase dunha serie de descontos para os compradores que, ademais do aforro para as economías domésticas, repercuten nun incremento das vendas tanto en comercio como en hostalería en épocas nas que adoita rexistrarse menos actividade. Os populares fanse así dunha demanda da Asociación de Empresarios que aposta por manter esta liña de axudas que xa demostrou a súa efectividade. Dende a súa posta en marcha hai apenas 2 semanas, o novo Polo de Emprendemento de Vilanova xa está acompañando a 40 proxectos. Trátase dun servizo que presta de xeito gratuito apoio e asesoramento a calquera persoa que desexe emprender un negocio ou consolidar o que xa ten en funcionamento. Co de Vilanova, a rede conta xa en toda Galicia con 15 oficinas deste tipo. O Polo de Emprendemento de Vilanova, con sede no Pazo de Vista Real, é o número 15 da rede deseñada pola Xunta, o terceiro da provincia de Pontevedra. Aquí calquera persoa que queira emprender un negocio ou consolidar o seu proxecto pode recibir de balde apoio e asesoramento. É unha oficina de acompañamento e asesoramento integral que ofrece información sobre todos os aspectos e fases relacionadas co emprendemento, desde a realización do proxecto, o plan de empresa, ata a elección da forma xurídica e as liñas de axudas e subvencións das distintas administracións públicas. Os seus responsables salientan ese carácter integral do asesoramento servindo de acompañamento ao longo de todo o proceso. É un asesoramento integral en todas as fases. Poderíamos, de feito, non é necesario que teña unha idea e veñan a asesorarse empresas que o mellor necesitan incrementar as ventas. Subliñan tamén que neste espazo son ben recibidos tanto emprendedores que queren desenvolver unha idea como aqueles que queren seguir desenvolvendo un proxecto que xa está en marcha. Hai tanto ideas como proxectos que xa van a salir adiante, como empresas xa consolidadas que necesitan un apoio ou dar un salto máis. De feito, clasificamos os proxectos en diferentes etapas: emerxer, explorar, executar e expandir, dependendo do grado no que estén. Se simplemente teñen unha idea, se queren desenvolver o proxecto, xa se están para sair, ou se esta empresa consolidada e necesitan apoio, ou se a empresa necesita dar un paso máis. Dende a súa inauguración hai apenas 2 semanas, neste Polo de Emprendemento de Vilanova xa se está acompañando a 40 proxectos. O polo inaugurouse o 13 de novembro e xa temos máis de 40 proxectos activos.
porque o campo de actuación deste polo non se limita só a Vilanova, ata aquí poden acudir persoas das comarcas do Salnés, o Barbanza, Caldas ou Pontevedra. Este ámbito inclúe todos os concellos da Ría de Arousa, pode vir un emprendedor de Ribeira, por exemplo, da comarca de Pontevedra, da comarca do Ulla, temos a Tamarín, Campo Lameiro, aínda que a maioría son mulleres, temos de diversos sectores e diferentes concellos que comprenden toda a zona do polo de Vilanova. A rede de polos de emprendemento impulsada pola Consellería de Emprego, Comercio e Emigración botou a andar a mediados do 2022. Nestes momentos conta xa con 15 oficinas activas, onde xa se prestou asesoramento a máis de 2.800 proxectos empresariais en diferentes fases e realizou máis de 7.500 titorías. Unha vintena de novos profesionais do sector da hostalería xa están listos para entrar no mercado laboral. Hoxe, a Mancomunidade do Salnés despediu unha nova edición do seu obradoiro de hostalería, que acadou xa as 15 edicións. Unha iniciativa que ten demostrado o seu éxito co paso do tempo e para que a Xunta destinou 580.000 euros. A Mancomunidade do Salnés despediu hoxe unha nova edición do seu obradoiro de hostalería. As súas instalacións acolleron o acto de clausura da 15ª promoción desta acción, que ten demostrado o seu éxito á hora de abrir as oportunidades no mercado laboral. Para a Mancomunidade do Salnés se traballa en varios aspectos, en varias líneas. A formación é unha das líneas que máis éxito veñen tendo ao longo dos últimos anos, non? E aparte somos conscientes de que o sector da hostelería no seu conxunto pois ten esa necesidade de profesionais especializados en cociña e especializados en sala. Grazas a esta iniciativa, unha vintena de profesionais están preparados para atopar traballo no sector hostaleiro. Formáronse durante un ano accedendo a un completo itinerario formativo con accións específicas relacionadas coa coctelería, o corte de xamón ou a cata e maridaxe de cervexas. Neste caso, neste obradoiro, como ben dicía o presidente, se invertiron 580.000 euros por parte da Xunta de Galicia, aparte do que a Mancomunidade aportou, e estamos a falar que sodes 20 e, polo tanto, estamos a falar de alrededor de entre 28 e 30.000 euros por alumno invertido, non? Contando profesorado, todo o material, pero ao final a inversión son de casi 30.000 euros por alumno en un ano. Con este obradoiro, a Mancomunidade buscar dar resposta ás necesidades dun sector moi importante no Salnés e que continúa a demandar persoal especializado. E o sector, ademais, é que o necesita. E nós, como políticos responsables, temos que tratar de que, precisamente, pois as demandas que os sectores privados nos manifestan, pois de alguma maneira tratar de consolidar esa formación. Dende a súa primeira edición no ano 2005 foron preto de 550 persoas que participaron neste obradoiro, unha actividade que xa ten confirmada a 16ª convocatoria que comezará no mes de decembro deste 2024. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas redes sociais da tele. Como sempre, graciñas por estaren aí.